como eu son postmoderno, o meu talento é reunir partes dispersas, non? Non son un creador, por tanto. Bueno, isto unha parte é unha lata, que vedes que son moi aficionado ás latas, porque durante moitos anos foron o meu principal sustento físico, alimentario, todo galego, sempre, lata sempre galego, leite galego, lata galega, sempre, todo galego. E a outra parte é unha caixa de música. Entón o mérito consiste en xuntalas as dúas, porque así a caixa de música ten un sonido máis metálico. Non sei se pillades o matiz. Bueno, ahora vai. Vou debutar como instrumentista. Por favor, se o fago moi mal, aplaudide para que a miña nai non me escoite de música. Emoción, isto a veces o directo falla, para que vexades